chamaronme Charo. Hoxe á mañá acordei, cando fun ao TikTok que abres, saen aí os comentarios, vin un que poñía la Charo de turno. Pasei. Que é Charo? Vamos polo principio. Charo, podedes buscar na rede e encontraredes amplias explicacións, como noutro tempo foi o feminazi ou calquer cousa que se lle di a unha muller cando solta un discurso feminista. Daquela es unha charo, é unha maneira de expresarte e de dicirche o de sempre. Que eres unha amargada, e que vas quedar aí solteira con michis. Mira, veu o michi para facerme o vídeo redondo. Saúda, meu amor. Iso. Eu ia pasar disto. Isto non é unha contestación ao tema Charo. Despois abrín e dixo, en que carallo de vídeo me chamaron Charo? E daquela fun no que falo de que as mulleres debemos ser na vida dos homes o tren que pasa unha soa vez na vida. Teño un vídeo moi longo por aí, longuísimo, de case 30 minutos, que ten unha porcentaxe moi interesante de visualización completo. Gracias. Sodes maravillosas. Pensei todo o día, non é que me ofenda o Charo, pero non deixa de ser esa violencia simbólica, esa forma na que a unha muller se lle solta unha única palabra e iso sirve para anular todo o que di. Sabes, non vamos a analizar o que dis, porque ti estás falando, mira ti a cousa grave que eu falo aí, de que ti, como a muller, non tes esas vidas infinitas para dar segundas oportunidades. O que eu pensei hoxe durante todo o día é que é xusto, porque eu sei que me siguen moitas mozas novas, que eu explique toda a dor que hai en facer o traballo para acadar a lucidez de comprender por que as mulleres ata niso temos desventaxe. Nós non podemos permitirnos o luxo de aliviar o noso malestar porque nos trataron mal, dando esa segunda oportunidade cando un tipo volve, e volve polo mesmo motivo polo que eu vos dixo que non debes deixalo volver, que é aliviar o seu malestar dunha forma momentánea. É moi doloroso, e hai algo moi doloroso, hai un momento no que ti tes un vínculo e ti comezas a darte conta de que quizáis ese home é un máis, que te está tratando como a unha máis, e ti, dentro de ti, desexas con toda a túa forza que non sexa un máis. Ti falas para ti e dis, por favor, que non sexa un máis. E daquela o tipo fai calquera merda, e sabemos de que estamos falando aquí, non estamos falando dun vínculo no que non nos estamos entendendo, tentamos ver se nos entendemos, temos conversas incómodas, e chegamos á conclusión de que non nos entendemos. E oes, pois mira, isto hai no que romper. Non estamos falando diso, porque ese tipo de rompemento de relación é absolutamente extraordinario e todas e todos eles tamén sabemos que é así. Falamos de cando un tipo empeza a facer cousas como a tardar en responder, cancelar citas, que dicía o outro, esas desaparicións, non ti
percibes perfectamente que pasa algo, que se está desconectando, e el non che di nada, e ti aínda fas o exercicio de creer as tonterías que di, de que está pasando unha mala racha, non sei, na miña idade ten problemas cos fillos, ou ca nai que non está moi ben, e nas rapazas máis novas pois ten moitos exames, ou acaban de collelo nunha empresa e ten que priorizar moito o traballo, pero todo é isto síntese. É que cando ti comprendes que foches unha máis, tes que contarte verdades moi duras, coma foches unha circunstancia, un accidente. Un accidente pode ser un mes. Ti, de feito, o amor non é nada. Ti coñeces por accidente a unha persoa, por casualidade, e incluso da forma máis estúpida, facendo a parva mesmo, durante un mes, 2 meses, ti podes ser ti e el, iso é un accidente, é unha circunstancia. Cando isto se alonga meses e incluso anos, aí hai decisións. Cando ti comezas a ver todo isto, daste conta que a decisión del non foches ti. Simplemente non atopou unha mellor decisión que tomar. Foches accidente e foches circunstancia, e daquela ti tes que contarte que el tamén é un máis. A ti, ao mellor non che doe ser unha máis, ou que te tratasen como a unha máis, que tamén che doe. Pero hai unha dobre dor. O que máis che doe é que el sexa un máis. Porque ti a ese home queríaslle, confiabas nel, pois tiñalo en alta consideración como a ser humano, viches máis aló do home, viches o humano. Porque a veces o accidente ou as formas nas que empezan as cousas é o home. O home e a muller. Pero cando pasa tempo ti viches o ser humano. E daste conta que ti el nunca viu en ti o ser humano. Ti seguiches sendo sempre muller. El viute como eso que eles tratan como se fose unha categoría. Mulleres. Sí? Mulleres coas que estou disposto a liarme. Esa é a categoría. E aí hai dor, claro. E cando o confirmas, ti tes que pasar a dor de dicirte cada día era un máis, non importabas, non te viu, non eras especial, eras unha circunstancia. E cando volve, o tipo que desaparece porque che dá 4 excusas estúpidas, e volve, ben, esa é case a última confirmación, non? De que eras circunstancia e podes volver a ser circunstancia. O home, muller, que te quere, non marcha donde a ti. Cando te queren, ti non dubidas. Cando te elixen, ti nin dubidas, nin tes que facer nada para que te elixan cada día, porque elixir a outra persoa é unha decisión persoal. E hai que atravesar un proceso, por iso eu digo para as rapazas novas, que a maneira que eu o digo, así, tan desenfadada e así, non é de balde. Hai un proceso onde razón e emoción discuten. A túa emoción, a emoción é impulsiva, quere creer
e ademais o romanticismo vendiúnolo así, deuse conta que son a mellor, son a máis especial, e permitirte esa segunda oportunidade dá alivio emocional inmediato. É un sucedáneo, pero alivia. E a túa razón, se es quen de soster a emoción, a túa razón pode traballar e ten que traballar. E, por certo, o cerebro é o órgano do noso corpo que consume máis enerxía, co cal isto é agotador, incluso físicamente. Ten que dicirse todo o tempo que el é un máis, que te tratou como a unha máis, que foches circunstancia, que non lle importaches o suficiente para explicarche que lle pasaba, se é certo que lle pasaba algo, que non lle importaches o suficiente para que, aínda que realmente foses circunstancia, ser honesto e dicir, mira, eu estaba aquí porque lle cadrou e a verdad que nunca conectei contigo. E onde as persoas non che din nada, ti tes que facelo todo. Para ser ese tren que pasou unha vez e non vai volver pasar. Ti tes que todo o tempo facer este exercicio e doe. Doe moito. É un exercicio de dignidade. Ese é o auténtico priorizarte, porque sempre se nos fala de liberdade, dignidade, de priorizarte, de amarte, como se isto fose mira, xa me amo, que ben estou, mira, onte estaba mal, pero hoxe xa estou ben. E non vai así. Priorizarte, ser libre, quererte, e doe. E nas historias vamos de chamar amor, a mellor era de amor, porque se ti estabas aí con todo o teu amor, amor era. Nas historias de amor, a parte, ti loitas contra unha aprendizaxe vital que estaba nas películas, nas series, nas novelas, no puñetero libro que che fixeron ler no instituto, que non mandan máis que merda para ler, en todos os lados, sí? E daquela ti, e isto si é un proceso de deconstruirse, ti ademais tes que loitar ca emoción, que a emoción xa che pide iso, e con un relato que mamaches, que está por todos os sitios, e tes que loitar contra todo iso. Daquela é doloroso, si que o é. E esta verdade hai que contala. E cando ti consigues contar esta verdade sen dor, ven un mazaroco do montón e di, la Charo, que é un tipo de violencia simbólica. Porque a violencia é cando veñen e che chaman Charo por ti facer isto, que son anos de deconstruirte, de contarte verdades tan duras como a que ningún home que pasou pola túa vida te viu como un ser humano. E iso doe. Non estás sinalando a ningún home, estás sinalando unha estructura afectiva, que é a estructura afectiva do patriarcado. Veñen e chamanche Charo. Hostia xa. Con cariño, Charo.